Garda eso, ¿Qué pasó? garda eso. Déxate No, de... no. Aí temos a Emilio. Dixo de Aí temos altura, a Emilio. dixen, terei que pôr isto por riba, porque máis alto que Adrián non hai. Pero, José Non podo Luis, estar. a mis pechos. Un abrazo. Eles para adiante xa. Ahora os compañeros de son di, pa que vos abrazades tanto? Ten que reventar de alguna maneira. Adri, vai por ti, outro abrazo. Dalle duro, dalle, Que aproveita. non pode estar. E dixo, sustituto, non tiñan outro que enviar. No, pero... Non, José non Luis, é verdade, as non é cousas verdade. como son. Hombre, Non tiñan outro que roera máis que a min. Refírome a iso. A calquera de vos é un placer teros en casa. Bravo, José Luis, bravo! todos, Bravo! Sabes que está aplaudindo Desde logo. agora tamén un compañeiro que nos escribiu, un telespectador, atendemos esas... O primeiro, como estás? O primeiro, Ben, xa me ves. Enteiro, íntegro, gordo. Eu tamén dicía mai un pouco cando se cambiaba de roupa, dicíame, espera, non miredes. E digo, pero se nos cambiamos nós todos os días no coche que nos vía xento pasar. E veo que hai, non hai máis. E por riba hoxe ainda vou levar Moi aquí ben. que 1 kilo máis, se cadra algo así. Nah. Vouche presentar virtualmente a Breogán de Ribadavia, porque di que ten a figueira chea, Hombre, que lle estamos caen na os época, figos. estamos na no época. Mira tempo. que figos traemos aquí. Que ademais regalamos un amigo meu, Raúl. Ah, sí? Raúl Nogueira, sí. Ademais ainda é algo Se apellidas en Nogueira, deuche figos. Mira que curioso. Mira ti, Nogueira, Figueira. Trouxemos estes figos maravillosos. Pois el di, que podo facer para que non se me estraguen? Bueno. Que opcións temos? Múltiples? Múltiples. Pero Mira, ti podes tes así facer unha na manga. mermeladas, podes facer tartas de... Pero vamos a facer unha tartaleta, unha que é dulce e salada ao mesmo tempo. Combinado. Tartaleta de figos. Exactamente. E empezamos que senón vai se nos Vamos espeta. alá. Mira, empezamos con un pouquiño de aceite de oliva. Así de base. De base. A esencia vai ser eses figos, non? Vai ser Un eses pouquiño figos. de mel, non moita cantidad, aí. Un pouquiño de orego. Ajá. José Luis, ti cando nos vamos pasando por aquí, a Moi Adri ben. xa se te has tomado a medida, pero cando dime. vimos os novos, ti Que? mírasnos na cara a ver se che vamos a acabar co plato antes de que acabe o programa. No, ou eu non miro, eu non son... Ti non eres de mirar. Eu non reparado. E poñemos El di que fajan collo de ajana. os figos abertos, así cortados en rodaxiñas. Vamos rapidinho. Sí, aparte que o figo é unha froita que ten unha cor moi bonita. Moi bonito. Moi Además é moi atractiva. sabedeiro. En esta época están de morte. Bueno, quere dicir que está moi vos. Hai xente que non lle gusta, porque ou pélanos ou din que o pelillos estes que Sí, ten... ou que a textura que tampouco lles gusta moito, non? Pero para min é un dos froitos máis ricos que hai. E tamén ricos cando dis é que ten moitas propiedades tamén, non? Moitísimas. Mira, aquí poñemos o queixo brie. O queixo brie vai aí. Ai, madre mía. Ai, madre. Mira que sorpresa agora, que leva esta torta doce salgada. Mira, ya poñemos xamón. De figos, queixo brie, xamón. Aquí hai as cousas contundentes. Nada de pasar fame nin tonterías. Adri, eu non viña preparado para isto. Mira que o Non de hai comer xa miseria sabedes nesa que cociña. e Fran que está hoxe de cámara xa dis, non tes fondo. Non hai miseria nesta cociña, nin juma. E agora poñemos Hoxe vas unha merendar ben, planchiña Emilio. de Exacto. hojaldre. Mira, Non sabe de ben. mil follas. Mira, aí. Falla Picamos uns la furadillos, picadiña, pam, sí. pam. Traballo E fino, dámoslle fino. un ovo. Un poquinho así, como poquinho de unha ovo, capiña de ovo. Exactamente. Moi ben. Temos que facelo rapidiño porque senón Porque senón quedamos a medias. non nos dá para facer o cambiaxo. Pero como, Porque perdón por dar a espalda. xa estou vamos aquí ca a ver. cara, espalda cara. Xa temos outro preparado. E collemos. E daslle a volta, momento clave. Aí está. Pum! Non hai problema. Non, ningún. Sabes cal é o problema agora? Que? Canto vamos tardar en probala? Ahora mismo, mira. Opa. Mire, con un segundo de antelación podíamoslo vernos antes que os telespectadores porque abrías cara lá, pero que espectáculo. Ai, perdón. No, que o fixeches ben, para que o vise o primeiro. Para que o vire o primeiro, fixo moi ben. Fran, verdad que o fixo ben? Sí, que sí. Pois vai, vai no probar, Emilio, Fran. veña. Vai no probar Fran primeiro. veña. A ver, Fran. Aquí sempre mirando para Come. Ahora vai o foco. Hasta o foco quedou sen luz, dejo el paso. Hasta o foco quedou sen luz. Vaya, que fixeches. Bravo, José Luis. Que tal está? Moi boa. Tens que probarlo. Calquera che di agora, espera que teño que ir por aquí, que teño 30 segundos. Estupendo. Vamos a la... O trebello desta semana, señoras e señores, por 1,20 €. José Luis, mira a postura. Ti mira a postura en plan, a ver, onde Que vas, desastre. rapaz? Mira, trouxen uns, non sei onde vai, este escondeumos.
No, As outras salchichas. Trouxe unha salchicha. Toma. Como é debido. Pois temos que vir ca miseria. Trouxe unha salchicha, como é debido. José E trae Luis un ao aparello grande, que mira, mira. non entra nin por nada. Corta. Tuve que ir ao baratillo. Non, Corta, no, de tuve que ir ao salchichas. baratillo. Ao baratillo, pois mira, nin co baratillo, porque en teoría danos para facer a cortala en diferentes tamaños e versións e de todo. Non sei para que sirve. A verdad que non sei. Mira, Para que esto é? non A vai. ver, dime. Nos probámoslo, fúrase por un lado. En teoría terían que sair, mira, Por aí feita está como se saindo. fosen chourizos ese algo da qué? forza. Así, pa qué? Xente que inventa, que xa está todo inventado. E di, vou facer un Rodrigo, tronzador de pero pa que vale salchichas. esto? Dime Pa ti. nada, a min pa nada. Eu quedo catar. Tá Pero deixa ponme outro un medio xa, pouco pero de é o atención, mismo. Emilio. Ala, Vendo trebello ben. Dentro de un pouco volvemos. Emilio. A ver, vamos a ver, a ver. Que vendamos outra vello ben. É que A ver, isto non vamos se a ver. vende. A ver, mira. Sí, mira. é pa qué. Mira, Como ahora mira. digo eu, José Luis, é pa Mira, qué. Mira. É pa qué. Mira, para que unos queden cortes, unhas unos cortes, vetas sí. maravillosas que parece que estamos nun documental de ciencia, algo así. Así no, non vai. E probámoslo coas salchichas cantes e tampouco funcionaba. Ou solo esa funcionou ata parte, agora a torta. Mira, abre esta, a ver. Pero non importa, José Luis, é o barato que nos saliu. No, eu non sei o que... Claro, a ti Eu a min non cero, comendo. como non pagamos Eu un non euro. sei pero, petróleo a ver, da isto, igual, que- porque o xa que- te... E non somos Eu- cortadores de eu- salchichas, señoras e O señores. trebello hai que Eu que non Emilio, vender. a ver, eu que cala non de sei, primeiro. pa que se... Nada, si vendo. Pois mira, como non se vende É a solo, primeira é vez que difícil vou tomar vendelo. a un trebello destes, porque... E tampouco serviu para nada. Quero dicir. A ver, vamos a ver. Buenas tardes. Vaya Por mí dous, cortad, vaya porque dous. isto me avergonza. Que queres que te diga? A ver. Se non estou eu, non hai quen venda os trebellos. Pero ti Rocío. non me digas, a teletenda de hoxe A sección foi ia moi cativa. ben ata que chegou o trebello.